Bueno, moi ben. Comezamos. Mirade, o primeiro que vamos a facer é abrir os berberechos. Xa os temos lavadiños. 2 follas de loureiro. E abrimos un chisquiño de viño. Con isto xa temos unha salsa. Prácticamente temos unha salsa feita. Aquí estamos falando de o chisco de viño, mirade, nada máis. Vai animar. E despois, se botamos máis, faise moi forte. Agora o único que temos aquí é o viño máis auga que vai a soltar o berberecho. Listo. 9 P. Non me vou a mover daqui. Non me vou a mover daqui. Non pequedes aí. Vos digo por qué. Bueno, sabedes, xa fixemos cada vez que facemos aquí berberechos, non paro de dicilo. É que insisto, porque sí que é certo de que moitas veces é o pecado de cociñalos demais. No momento que abren, retiramos, igual que a ameixa, Isto, como te pases un minuto de máis, cuidado, xa empeza a mermar a chicha, eso quere decir que a vianda comeza a evaporar a súa propia auga. Entón aí vaise todo o vapor e vaise toda a xugosidade do bichiño. Xa está fervendo. O teño 9. Vedes que están comenzando a abrir? Mira, 1, 2, 3, xa están abrindo. Animamos así. Eu penso que o vedes, non? Na cámara perfectamente. Meneamos un pouquiño e xa os temos todos abertos. Por suposto, a tapa non destapamos. É o vapor o que fai abrir o berberecho. Cando fagamos así, é ameixas. Cando son ameixas a sartén ou berberechos a sartén, usade tamén a tapa nun principio. Se non vades facer unha sobrecocción. É moi típico, non? Podemos facelo, a mellor temos un lume, cuidado con ese lume, entón xa inmediatamente que estén en contacto, abren. Pero o ideal, tapar e despois cando botades o allo. Listo. Vedes? Non precisa nada máis. Aí vai. Retiramos, deixamos a refriar e vamos a coller e despois cuncha por cuncha e vamos a quitar. Nada. Continuamos. Vamos a meter isto no forno. Para facer estas pupietas, collemos o bichiño, collemos unhas tixoiras. Mirade, eu vou limpar un. Vale. Cortamos así. Isto xa vos lo digo, na peixería vos lo fan, sen ningún problema. De feito, está así porque o pedimos así, sin limpar, que senón eles xa por defecto van a facer este chollo que estou facendo eu agora mesmo. Vale. Despois collemos, marcamos aquí un corte fora. Este recorte é pexe branco. Home, isto non o aproveito, pero estes recortes que a cabeza ben limpiña, isto fan un caldo, fan un caldo. É dicir, por favor, non tiredes o lixo. E aquí buscamos o centro, a liña de crujía que lle chaman. Despois aquí exactamente igual. É o que nos marca as espiñas. E agora, pouquiño a pouco, é o que facemos. Vou cambiar de coitelo, mirade. Estades escoitando, verdad? Eso que é? Eso é o piano, eso que estou apoiando a punta do coitelo e tal. Hacia abaixo é a espiña, é a nosa referencia. Aí abaixo non vemos, polo tanto, onde traballamos? Con que sentido traballamos aquí? Co tacto. Non hai máis, non vai salir mal, Vedes? Xo temos aí levantadiño todo. Os de Cádiz teñen un nombre cando fan isto cos túnidos da almadraba. Non quero dicilo, pero ten un nome específico. Non me acordo ahora cal era. E aquí temos, vale? Sin máis. Así, cos que precisedes. Veña, vamos a segar outro.
Imos sacar outro, veña. Vale. E con este, aquí, temos a espina do centro que sube e baixa. Entón, co coitelo, o que temos que facer é subir e baixar hasta topar a outra espiña. Non hai máis. Xa a teño topada e a partir de aquí facemos o corte para non coller esta espiña. Aquí a deixamos rematado e listo. Vale, fora. Xa temos os dous liscos aí. Moi ben. Capiche, xa non ten nada. Solucionado. Trapazo. Mirade, os espárragos verdes. Lavamos nada máis chegar da praza con eles. Collemos, cantos vamos a facer aquí? 1, 2, 3, 4, 5, 6 aproximadamente. Aquí é interesante, bueno, podemos facer todo o espárrago, Eu agora vou aproveitar as fundas que é o máis rico, pero podemos facer, porque o tempo que vai estar deforneado, se o pelamos ben, a non ser que o espárrago sea así de gordo, vaise facer. Aparte que a quen lle guste, pero o espárrago, o ideal está o dente, que non abrande demasiado, non? Entón, vou usar a xema. Esta é boa tamén. E despois co resto, eu non sei se fixeches algunha vez o revolto de espárragos, que é o máis clásico de facer co espárrago verde. Eu creo que non hai cousa, igual que a ameixa a mariñeira. Co espárrago verde, o máis clásico é un revolto de espárragos verde. Por qué? Saben moi ben, porque están moi ricos. Así que imos usar isto. Esta parte de aquí. Esta, por suposto, non a tiramos, Isto agora collemos, pelamos ben, cada un destes, é o que vai a ir para a tortilla. Vale, facemos así, e aire, nada máis. Veña, isto fora. Isto para aquí. Isto fora. E xa de paso, traigo isto. Co tomate. Vale, temos isto xamón e o tomate. O que falábamos. Un corte, outro corte, e este pola mitade. Vai, e un máis, veña. 3. Aí está. Bueno, tiramos. Trapo. Sal, pimenta, orégano e, por suposto, aceite de oliva. Virxe extra, Vale. E aquí así unha pinguiña. Moi ben. Fora, vou retirar isto tamén, para ir quitando cousiñas de aquí da mesa. Eso é. Fora. Collemos o peixiño. Xamón. Un lisco destos xa vale pa 4. Que ricos. Este vamos deixalo aquí aparte. Aí. Este vai así por 2. Ben, mirade, se vedes que está moi duro, o pelades. Eu neste casi non facía falta, están moi terniños. Pero bueno, fais así, se dubidades de que é moi grosso ou que seña, e listo. E agora, vamos enrollando aí. Bueno, vedes, non botei sal, O peixe. Normalmente sale pemento ao peixe, casi o primeiro que se fai, porque non botei xamón. Xamón, vai a salir o sal para arriba. Vai a salir o sal para arriba, sí ou sí. Deixamos aquí un escarbadente xa fora. E aquí pechamos así. Vale, pinchamos un pouquiño e listo. Moi ben. Seguimos.
esta pel que ten aquí sale moi ben con papel de cociña. Cando vexades as pescadas e todo, sabedes, que a veces botamos media hora en quitar esa pel de aí, da ventresca. É o ideal. En seco fai así e arrastra con todo. E arrastra con todo. Ben, este leva grasiña. Non lle vou a quitar, non, non penso. Vai quedar aí. Eso. Outros carbadentes e pechamos. Vale. Veña. Outra, este pequeniña. A mellor chájame xa con este. Aquí vou a ver quen lle toca a este. A ver quen lle toca, porque este vai por partedor e vai generoso. Non o vou deixar aí ese lisquiño, non? Base. E para arriba. Ben. Siguiente. É que estes están mal, estes palillos colleron unha veta, sabedes? E cando collen veta, por aí parten. Do ferro. Fora. Fora, aquí. Que me quedan dous. Vale. E para dentro. Bueno, da igual, que empecedes por pro ou por popa. Pois vai, quero decir, pola parte fina ou por outra parte. Eso da igual. Vai nos quedar ben igual. Pechadeos, facedes o roliño, pensade no asiento, que asienta así ben, e xa está. E último. Vimos algo. Eso, quitamos a teliña, deixamos ben limpiño, é moi rica esta carne, é moi branca. Home, eu estou de acordo que está o lenguado e tal, que cuidado con ele, non? E quen lle tuse o lenguadiño, un lenguado destes 2 kilos. Pero digo unha cousa, eu a teño no orden do día. Eu non sei, pero no meu pueblo, os rapantes es que está en todas as peixerías hai rapantes. En todas. Eu un das cousas máis socorridas, para comer o peixe. Pois, nada, que siga así. A ver se non nos suben o precio. Despois disto. Porque esa é outra tamén. Andamos mirando, a ver, o bolsillo, non? Peixe, si hai que comer peixe, nenos. Peixe branco, hai que comer froita e verdura. Joder, quen a paga? A veces, cuidado, que pasan unhos precios. Outro día, alucinei, non vou dicir. Alucinei con... A ver, non me enrollo, esto teño listo, esto fora. Cascarrilleiras, como subiron as carrilleiras de porco. E fai uns aniños, fai nada. 4 pesiños. 4 pesiños non, pero non chegaban a 6 euros, no sitio máis caro. E de ahora mercalas, mi madriña querida. Así que non temos que falar moito, non ve a ver se decimos que os rapantes van ben de precio, pasou mañan chegamos e alá va. Imos ao forno. Isto ven enseguidinha, Ben, aí quedas, compañeiro. Imos a pola salsa. Bueno, mirade, vou a picar o allo porro. Primeiro vou poñer a rustrir a cebola. Sabedes que prefiro empezar rustrindo sempre. Cambiamos de lume. A ceboliña, para que vaya soltando. 9, aí vai. Isto deixamos media, chéjame. Isto fora e poño o collo porro. Este chégame. Este, hazme de chegar 1, 2, con estes, listo. Isto fora. Ben,
Aquí podemos facer dúas cousas, non? Podemos cortar en brunoise, que é o que fixemos antes, cortar, como facemos a maioría das salsas, ou podemos tamén coller e facer así en tiriñas largas. Vale, eso como vexades, dun xeito un pouquiño irregular, pero que vai a quedar despois moi simpático na boca. Isto vai a abrandar todo e van a aparecer como unha especie de espaguetis vegetais con un saborazo que vai a ir ao mesmo tempo da salsa. Aí, e aí. Si vedes aí dous cortes, o de brunoise, na cebola, e despois este outro. A salsa vai a ser igual, eso como baixades vosotros, opción de cada quen. Incluso, eu non lle vou, evidentemente, se lle boto isto, non lle vou a retirar nada, non o vou a escoar. Pero se vosotros despois queredes escoar e pasar por un coador chinés para que salga unha salsa máis limpa, máis puriña, eu o vexo perfecto, Isto para cada quen. Aí vai. E aí vai. Este tamén en dous. Aí. Aí está. E aí está. Moi ben. Pois todo este ollo porro vai ir, que vai abrandando. Aquí. Que vai abrandando. Que máis vai a levar esta salsiña? Cando este todo ben rustridiño, imos a rustrir un pouquiño de fariña. Despois da fariña ven un chisquiño de viño e un chisquiño de auga que teño aquí. Viño e auga. E con estas tres cousiñas xunto non salgamos, temos este pedazo de xamón. A parte bonita para o bocata, a parte fea para anaquiños fra salsa. Non estades de acordo? Eu creo que sí, non? Imos salgar co propio xamón. As verduriñas, salgamos o peixe, bueno, pois agora imos a salgar as verduriñas. Eu creo, non sei, pero pode ser que algún día e tal, pero un xamón, uns riscos de xamón na casa que ten que haber. Son destas cousas que te solucionan tamén cantidad de cousas, Te solucionan moitísimo, moitísimo. Cantas veces falamos aquí da sal do xamón? Joder, como queda esa sal de xamón enriba tamén dun rodaballo ao forno, meter dous liscos de xamón, que rico. É increíble, Desde logo o porquiño galego moitas alegrías nos dá. Vale, deixamos aquí ao lado. Fora e fora, reservamos. Bueno, deixadesme un momentiño, vou a preparar, a pelar as cenorias, aquí a quitarlle este caldiño que teño aí, e a pelar os allos. Vémonos agora no chisco dun ollo. Ben, temos todo xa rustridiño. Bueno, todo. A cebola e o ollo porro, nada máis. A cenoria tamén a puxe aquí, fai 5 minutos que cando saquei as popietas do forno, deixei os tomates 10 minutos máis e hai que cargarlle, así que para diante. Ben, aquí collemos parta do fume do lume rapaz, unha culleriña así, vale, de fariña. Cociñamos a fariña sempre, cociñamos a fariña sempre. Eso. Non te queixes, hombre, listo, xa está. Teño aquí que prácticamente xa os teño ao dente. Bueno, isto está espectacular. Sete, e lle botamos a cenoria, que o único que leva é un pouquiño de aceite, un pouquiño de sal e nada máis. E remexemos. Non vou a misturar unha espátula con outra. Vai a ir esta culleriña. Ben. Cociñamos o allo,
o xustiño, neste caso, vale? Aí, que se empape ben un de outro. Eso é. Ai, que recendo, por favor, que é rico. 7, 6, 5, 4. Temos xa torradiña toda a fariña. E agora é cando imos auga ou viño. Viño. Auga despois, senón non deixamos vaporar. E así vapora moitísimo, é moitísimo máis doado, eh? Este vai facer unha cama aí que vai desflipar, está boísima. E despois coller e comer con espaguetes. Deixamos evaporar o alcohol. Engadimos, cuidadiño aquí, xa deixei, quitei os berberechos, aparteinos e os teño aí, a auga deixei aí. En decantación, todo vai para baixo, así que agora, cando cheguemos aí, eso é. Si probades isto, é sal, probadeo, por favor, porque máis é necesario probalo, para saber a cantidad de sal con que estamos xogando. De aí que teña preparado eu un pouquiño de auga da villa, de auga doce. Agora sí que podemos darle caña. 5, 6, 7, 8. Veña, tralla. E aquí que liga a salsa. Aí, non lle vou botar máis. Penso que en 5 minutos témolo listo. Que vamos a poñer aquí? Co sal, o xamón, que é o que nos vai dar sala e nos vai a dar aportar este troque tamén brutal. Usamos o xamón aquí para dúas cousas dentro da mesma receita. Encántame, porque así aprendemos a facer dúas cousas á vez. É dicir, agora mesmo vosotros se colledes un rapante sin facer popietas, o poñedes á prancha, tirades esta salsiña de baixo ou por riba, e xa tedes tamén, sin máis. E xa tedes aí outro pedazo de prato. Un rapante, un rodaballo, por eso o xamón é como é moi rico, é moi polifacético para facer estas cousas. Podes facer calquera cousa, mas polifacético non. Digamos que ten un abanico de cousas que podemos facer moi amplia. Igual que co chourizo e todos estes umamis galegos que temos. Moi ben. O único que me queda agora é incorporar todos estes berberechiños, darlle unha volta. Teño fora de lume, xa non está. O berberecho xa non o boto. Nunca. O berberecho aberto nunca deixamos seguir cocendo. Vale, é cando se seca. Ahora que está apajado, ahora é cando incorporamos. Deixo estes para empratar e teño que esperar polo tomate que teño no forno. Para vosotros é un chisco dun ollo. Xa emprato de uns aí na esquina da mesa. Ata agora. Podemos integrar un bo xamón curado con peixe branco seguindo os pasos desta receita. Abrimos os berberechos ao vapor con 2 follas de loureiro e media cunca de viño branco. Envolvemos os lombos de rapante cun lisco de xamón e un espárrago. Ao mesmo tempo, enfornamos 3 liscos de tomate aliñados con aceite, sal, pementa e ourego. Aos 15 minutos retiramos as paupietes e 10 minutos máis tarde os tomates. Nunha tixola facemos a salsa rustrindo a cebola e o allo porro. Incorporamos a fariña, o viño e o caldo dos berberechos. Nun cazo salteamos a cenoria, o allo e perexil. Empratamos as paupietes co tomate, a salsa, os berberechos, a cenoria e listo para comer. Bueno, pois todo o resumo deste prato, unha palabra, saborazo. Ten un saborazo que flipades. Isto é para coller ahora mesmo, garfo con xabón, abrir e empezar a comer. A salsa, lembrade, de mercar a miga do pan, un pan con miguiña con pasta de choupar aí. Está moi bo, está moi rico. O peixe,
co xamón, sobre todo o peixe branco, máis co azul, que ten máis grasa, non? Aproveitamos a grasa do xamón para o peixe branco e subilo un pouquiño máis. Non estou inventando nada. Isto facían xa os mariñeiros nas caldeiradas cando non tiñan algún peixe que era algún peixe azul, por exemplo, a raya. Verdad que a vosas aboas, vosoutras as aboas, o anaquiño de unto moitas veces no guiso de raya se metía, eso era para subir un pouquiño o sabor e a potencia calorífica que cando había que traballar en serio nos barcos. Pois agora temos unha cousa parecida. Que pasa? Que en vez do unto usamos aquí categoría de primeira un bo xamón curado como este. Un biquiño, unha aperta moi grande e ata outro día. Chao.